Agora que xa podemos sair aos poucos das nosas casas, vouvos dar unhas dicas para organizardes o voso treino ou adestramento. Primeiro é necesario comezar por un pequeno aquecimento. Para iso podemos mobilizar os tornocelos, sobre todo para evitar entorses ou escordaduras. Depois continuamos cos xoellos nun sentido e o contrario. As ancas, os cotovelos, os pulsos, os ombros para a frente e para atrás. E finalmente o pescozo. Así que acabardes de aquecer os músculos, podemos comezar xa coa actividade física, sexa esta cual for. Camiñar, ir de bicicleta, correr ou tamén facer exercicios en casa. Por exemplo, para a parte inferior podemos facer agachamentos ou tamén podemos facer flexións de cuadrís, por exemplo, con caneleiras como esta. Para a parte superior podemos facer elevazóns de brazos ou tesouras. E, para concluir, debemos sempre ter en conta os alongamentos. E diréis, para que? Pois para evitar maniotas no próximo treino.